Bueno, pois abríamos o programa falando con Rui Andrade, o director de comunicación de Pereira, sobre ese bonito proxecto de facer un recetario adicado a unha grande da nosa literatura e da nosa historia en Galicia, non? Gran Emilia Pardo Bazán, que temos, como decía na entrevista de Rui, falado moitas veces precisamente con o noso experto en historia, o noso querido Suso Martínez. E diti que ademais nos permite este proxecto achegarnos un pouco máis a xente que está participando nese proxecto e tamén a coñecer un poquinho a súa historia. Imos ir a dous lugares da provincia de Pontevedra. O primeiro, que estamos agora mesmo, que é Moaña, despois iremos a Ponteareas. Pero estamos en Moaña para charlar un ratiño con Carla Álvarez. Carla, como estás? Hola, boa tarde, como estás? Bueno, Carla, restaurante Matices, aí en Moaña. Bueno, imagino que hasta chegarei a Matices hai unha historia detrás, non? De onde ven Carla, onde estivo, onde foi, que veu, que volveu. Como Contame un poquinho a túa historia, Carla? Bueno, pois teño que contarte que a traxectoria é moi longa. Comecei en Madrid, non comecei nas cociñas, nos fogóns, senón que comecei na sala, como xefa de sala, con tema de viños, maridaxes, no barrio de Salamanca, nin máis nin menos. Cando decidín voltar a Galicia, a miña terra, pois decidín iniciar un proxecto que por aquel entonces empezou como unha pastelería moi pequeniña nunha parroquia de Moaña, que era de Carla. Aí comecei, pois os meus rapaces eran ben pequeniños, un tiña 2 anos e outro tiña un aniño, e dixen, bueno, eu quero seguir un pouco co mundo da hostelería, pero tamén é certo que o que necesitaba pois era seguir un pouco na liña na que estaba en Madrid. Ajá. Nada, aí empeza de Carla, aí empeza un restaurante, unha pastelería, unha empresa de catering, empezo a facer os meus piniños. Como a todos na súa vida, pois neste caso a min pois tamén houbo cambios. Bueno, sucederon cousas a nivel familiar coas que non contaba. A vida levoume a buscar outros lugares, a seguir crecendo profesionalmente, non? Hubo, pois, neste caso, un aloxamento a tema familiar co papá dos meus fillos, tomei a decisión de irme ás Américas. Sí, nin máis nin menos. Ata as Américas, bueno. Ata as Américas. O sea, lonxe fuches, Sí, fixen como fixeron por aquel entonces os nosos pais ou os nosos avós. O primeiro sitio onde desembarquei foi en Colombia, con unha empresa hotelera moi recoñecida a nivel mundial, e despois Perú, Chile, Isla Margarita, diferentes sitios dentro un pouco da mesma cadena hotelera. O que facía pois era, nese caso, formar a xente en cociña, crear platos de cociña de autor e con cociña fusión. Aí foi onde empecé a botar de menos a nosa cociña. Aí foi onde empecé a botala de menos. Tocoume estar en sitios, pois, non só en Latinoamérica, sino en Nova York, en Connecticut, en Boston, Filadelfia. Aprendes moitas cousas, aprendes a coñecer moito a cultura dos povos a través da gastronomía, pero, bueno, tiña aí esa espiña de que quería voltar a raíces, voltar a tradición, pero con un pouco de locura. E aquí estou, dende o ano pasado, dende o 2021, aquí estou outra vez en Moaña. Buf, pero aparte estiveches en lugares nos que me imagino que te atopaches unha cociña completamente distinta, casi diría que en algúns casos oposta o que é a nosa cociña, non? Exacto, sí que é verdade que na cociña latinoamericana, aí onde buscas sempre hai esa influencia dos españois, da colonización, dos galegos, que ti sabes que estamos en todas partes. En todas partes. Era curioso para min, porque eu recordo os comenzos en Lima, en Perú, en mercados impresionantes, onde ibas a comer, che dicían, tes que probar un mondonguito.
Digo, que será un mondonguito, porque pensamos que todos falamos o mismo español, pero daste conta cando chegas a países pois como Perú, Colombia e así, que a terminoloxía é diferente, sobre todo en cociña, non? E Claro. resulta que o mondonguito eran os callos. Os Digo, callos, claro. pero que si estos son os callos que facemos nós, só lle falta poñerlle os garbanzos. Daste conta de que realmente a nosa cociña viaxou por todo o mundo. Claro. En Latinoamérica está súper presente. Pero sí que é verdade que empezas a coñecer certos produtos que nunca miraran nas cociñas en España, esa con unha trayectoria importante, e dicía, pero en serio? Si practicabas, si lías, si facías, pero produtos que nunca na miña imaginación pensei en poñer nun plato, non? Neste É caso, curioso porque fai unha das cousas que máis me gusta deste mundillo tamén é un pouco a historia da gastronomía, non? E a historia dos produtos e todo isto, non? E é certo que en Galicia si se descubriu que chegou a haber elementos, incluso se chegaron a cultivar algunhas cousas de horta que viñan de Sudamérica, pero que desapareceron co tempo, non? O sea, que se tiveron e que se deixaron de consumir, non? E deixaron de cultivar, pero eu tive a oportunidade de fai uns anos de viaxar a zona da Patagonia de Chile con Argentina, na zona toda andina, non? Ese punto de Pucón, Villarrica, etcétera, etcétera, non? E me atopei, sobre todo na cultura mapuche, eu sempre digo moito no programa, pero é que me deixou fascinado, non? A cultura mapuche, o seu amor pola terra, non? O valor de todo o que dá a terra, non? E me atopei tremendos paralelismos de cousas que de xeito tradicional houbo en Galicia e xa non hai en moitos casos, non? Quero decir que ao final existen uns nexos de unión moi importantes, non tanto mellor coa parte de Norteamérica, non? Pero sí toda esa parte de Sudamérica que falas ti. sí, a ver, sin dúbida, eu teño, por exemplo, na carta de matices quixen integrar o millo corvo, que Sí, sabes que é a zona de Meiro, quixen integralo porque, como ti ben dís, esa similitude que eu mirei con México, coas memelas, con ese millo morado, con ese millo de color azul, resulta que poste a investigar e son primos hermáns. Entón, efectivamente. diste, é que antigamente facíamos iso, introducíamos na cociña, pero eu penso que tamén era polas necesidades. Onte, precisamente, limpiando uns polvos daqui, Sí, da parte de Bueu, pois unha das persoas de cociña dicíame, a quen se lle ocorrería en que momento sí, coller un polvo digo, pero que non é collelo sobre todo a quen se lle ocorreu que tiña que cocelo ou por ese. asalo Mm. e que deixáronos un traballo feito increíble os nosos antepasados E que eso é que nos fan moito máis fácil o día a día nas cociñas, nos claro, pero fogóns. te fíxate como pensaban, porque primeiro que se fixo co polvo foi secalo, para despois rehidratalo, non? E é moi curioso porque no tema de secar o polvo, na zona de Marín, no porto de Marín, se secaba moitísimo polvo que se levaba por o interior, non? E se sabía polos arrieiros que se desplazaba hacia o interior da península, non? Pero é curioso que onde maior aí sempre temos unha dúbida, eu falei con varios historiadores e non nos queda moi claro, non? Porque outra parte de España onde se sigue consumindo moito o polvo seco é na zona do Levante, non? En cambio aquí en Galicia ese costume xa desapareceu, pero sempre queda a dúbida de si o Levante, ese hábito chegou dende aquí ou si é un hábito que se xerou ali paralelamente. Bueno, é curioso, non? Vouche contar, cando un pouco antes de irme esta última vez, no 2019, estuve facendo fichas técnicas e algúns pratos para unha naviera daqui de Moaña. Eles empezaban a traballar, estaban con un proxecto moi bonito de lograr a denominación de orixe protexida do polvo de Ons. Sí. Bueno, ali me metín facendo investigacións, resulta que na illa de Ons aí todavía se conservan eses secaderos antigos onde o polvo se secaba, no? E falando con un amigo chef da zona de Málaga, conteille, no? Porque, digo,
estou facendo investigacións, estou secando o polvo, estou intentando rescatar unha receta pois moi antigua da cocina galega co polvo. El decíame, foi moi curioso, sorprendeume, que eles na zona onde ele está, Ajá. que o polvo seco se consumía moitísimo nos partidos, que o poñían como se foran pipas. Ostras. O polvo seco que me resultou moi gracioso. Foi unha tradición que ali non se perdeu, e como ti ben dis que curioso, non? Viu de Galicia, viu do sur influenciado polo polvo de Marruecos, de Dacla, non se sabe moi ben, pero aquí perdeuse. Sí, Aquí os sí, sí, sí. pescaderos de polvo perdeuse. Bueno, perdeuse incluso, solamente hai unha xente que o fai, non? O congrio seco, non? Pero o congrio seco era máis curioso porque si se secaba aquí e se vendía para a zona de Calatayud, de por aí, que eran os grandes consumidores que siguen sendo de congrio seco, son os de Calatayud, que se cambiaban os arrieiros o congrio seco por sogas, porque ali facían as mellores sogas. Pero os arrieiros que eu sempre digo que teñen un capítulo aparte, que habría que facerles casi un monumento, non? Porque trasladaron alimentos dunha punta a outra, non? Pero si é certo que fíxate ti, o congrio casi non se consumía, o congrio seco aquí, pero si se levaba para fora. Pero o polvo seco si se consumía porque os arrieiros empezaron a cociñalo cando primeiro cociñaban bacalao nas feiras, despois foron os primeiros pulpeiros, os primeiros Exacto. que empezaron a cocer polvo nesas feiras, nesos camiños que facían, non? É maravilloso, fíxate ti aquí que podemos ter aquí un bo rato solamente facendo historia, pero eso volverá, porque a mí o que me importa de verdade é que a xente coñeza o teu traballo, Carla. Matices, que está aí en Moaña, non? Contanos un pouco que é Matices, que se vai a topar a xente aí nese restaurante. Bueno, pois Matices, como ven o día a palabra, neste caso chamase Matices de Carla Álvarez, está ubicado no hotel que está en Moaña, Hotel Bienestar, e Matices é precisamente unha volta a raíces, unha volta ao produto local, a traición, pero con matices. Os matices son esa influencia de todas as cociñas nas que he estado pois que son unhas cuantas. Exacto. Entón, hai influencias de cociña asiática, de cociña peruana, moita cociña peruana neste caso, de cociña árabe, moitas influencias de cociña árabe tamén. O que quixemos neste caso é un proxecto moi familiar, neste caso pois está formado por Iván e Alex, que son os meus dos fillos. Un está na sala e outro está na cociña, coa miña parella, que tamén se chama Iván. Somos os 4 que decidimos arrancar con ese proxecto de Matices para que houvese cousas que non se perderan, como as migas de millo con ovo, pero xa con matices, como esas caldeiradas que se facían antigamente, como unha oda ao mexilón, as bateas que temos enfrente. Apetecíame volver a traballar ese produto tan espectacular. Bueno, Carla, porque non quero que nos queden moitas cousas ao tinteiro e nos queda pouco tempo, quero emplazarte a que teñamos outra entrevista en breve, unha entrevista, porque aparte me gustou coñecer que traballades en conxunto un equipo, que sodes familia e sodes equipo, non? E iso é moito de arte e oficio, outra sección importante que temos neste programa e que me gustaría gravar. Quédanme solo 2 minutos, Carla. Participas nese proxecto de Pereira Produtos do Mar, homenaxeando a unha grande, a Emilia Pardo Bazán. Imagino que unha experiencia fantástica, non? Espectacular, espectacular. Nunca imaginei, de verdade, cando mo propuxeron, emocionoume moito porque eu estudiei literatura e Emilia Pardo Bazán para min era, imagínate, unha muller naquela época tan adiantada a todos os tempos, e para min un referente, sin dúbida. Descoñecía ese amor que la tiña polos fogóns e pola cociña. E cando me propuxeron, dixen, bueno, pois será fácil. E o primeiro que fixen o día seguinte foi pedirle a miña parella que me comprase o libro. E cando comecei a leelo, digo,
Temos traballo, hai traballo. Pensei que era algo moi sinxelo e dime conta de que había traballo. Para min ha sido un honor, un placer, para unha empresa como Pereira, sobre todo porque está facendo algo maravilloso, sobre todo pola gastronomía e polo produto que temos. E desde logo, pois facer as recetas de Emilia Pardo Bazán, imagínate, imagínate. Que ibos a contar? Querida Carla, grazas por estar no Comer e Falar e grazas porque nos abres a porta a ter unha charla máis tranquila, máis distendida de moitas cousas. Grazas de verdade por estar no programa e un verdadeiro placer. Gracias a vos, un placer para min tamén. Boa Aí, semana. aí o tedes, Carla Álvarez, Restaurante Matices en Moaña.